Valentín González Formoso ratificou o compromiso da Deputación da Coruña de redactar o proxecto e dotar de partida orzamentaria a ampliación da estrada provincial de P7310 para conectar o futuro polígono industrial coa autovía do Barbanza. Aínda que xa se iniciaron os trámites para poder acometelo no próximo exercicio, dependerá do desenvolvemento do propio polígono. Este ano queda redactado o proxecto incorporada a inversión no orzamento provincial pero irá compasada da realidade do propio polígono. É dicir, nos contaba o alcalde que esta mesma tarde van a aprobar o que é o principio do polígono, que é ter o terreo, é dicir, a partida para aprobar as expropiacións e, por tanto, xa vai a ser unha realidade ter o chan por parte do Concello, do promotor, e agora quedaría quen financia a urbanización dun polígono que costará ao redor de 12 millóns de euros, polo que nos decía o propio Concello, que é unha cantidade que se escapa ao Concello, que, lóxicamente, quen está facendo os polígonos industriais en Galicia é precisamente a Xunta de Galicia, e, en algúns casos concretos, o Estado. A busca de financiamento para asumir un proxecto de tal envergadura é unha das prioridades do Executivo ribeirense, que apela ao compromiso da Xunta de Galicia para facer posible a creación de solo empresarial en Ribeira tras máis de 3 décadas. Ribeira leva 32 anos sen crear un só metro de chan industrial. En este momento temos que dicir que hai dúas administracións comprometidas para levar ese proxecto adiante. A primeira delas é o Concello de Ribeira e a segunda é a Deputación da Coruña, mellorando esas estradas que van a permitir chegar ao novo polígono industrial. Gustaríame que outras administracións adquirisen os compromisos necesarios para que Ribeira non teña que afrontar en solitario un polígono industrial que acada os 12 millóns de euros e que en expropiacións de parcelas acada case o 1 millón de euros. Nesa mesma liña, dentro do Concello xa mantiveron unha xuntanza coa Sociedade Estatal Suelo Empresarial del Atlántico, que realizará un estudo técnico de viabilidade para definir as posibilidades de colaboración económica co novo polígono.